O Río Gafos protagoniza o Día Mundial da Auga en Pontevedra. O alumnado dos institutos Frei Martín Sarmiento e Sánchez Cantón participaron nunha xornada de limpeza do río e da súa contorna. Os rapaces e rapazas baixaron ata o cauce, hasta as zonas verdes próximas ao mesmo, desde o Parque do Muiño hasta a desembocadura do río nas Corvaceiras, para liberalo da basura que atopan, non tanto na zona verde como no cauce do río. Cunha cuestión, un obxectivo moi claro, non que é sensibilizalos cos espazos verdes que teñen na súa cidade. A Concellería de Desenvolvemento Sostible e a Asociación Ecoloxista Vai polo Río coordinaron esta iniciativa, na que a rapazada comprobou de primeira man o estado do Gafos. Eu me imaginaba máis limpo, la verdad. En plan, o típico, bolsas, latas, todo tipo de lixo. Pareceme algo moi importante realmente ter a iniciativa de que os rapaces e a xuventude poda axudar en este movemento para combatir o cambio climático. Había moitas botellas de plástico, de Coca-Cola, de todo. Eu sorprendeme moito porque non me decatara de que había tanto lixo no río e tal. Tanto o Frei Martín Sarmiento como o Sánchez Cantón crearon nos seus centros clubes de loita contra o cambio climático, unha iniciativa que o Concello quere estender aos demais centros pontevedreses, impulsando un novo proxecto, a Tropa do Clima. Con ese paraugas da Tropa do Clima que ao longo do ano, en diversas ocasións, podan colaborar entre os diversos centros da cidade en saídas que fagamos a espazos naturais do Concello para facer accións e intervencións concretas sobre o terreo xa a nivel municipal e non só a nivel de centro. O Concello de Pontevedra ten plans de futuro moi importantes pro Río Gafos. A intención é destapalo o seu paso polo barrio de Campolongo, un proxecto pro que xa solicitou 4 millóns de euros de fondos europeos ao Ministerio de Medio Ambiente. En abril coñecerase se a proposta pontevedresa consegue os 2 millóns da primeira convocatoria de axudas.